Saúdos, moi boas noites, benvidos á última edición especial de Soltando Estacha Digital. Volvemos a estar aquí no Casino Mercantil de Pontevedra, que foi a nosa casa durante toda a temporada, pero se non estamos no interior, como ben poden ver, estamos no exterior. E temos aquí, viñemos para fora porque temos dous motivos importantes para estar fora. Esta traiñeira que nos acompaña, que é a traiñeira de Mecos, a Mequiña, e que nos vai servir un pouquiño antes de empezar a repasar o que foi o Teresa Herrera, o que vai ser pois o playoff, que van ter tamén os equipos galegos que van ter esta fin de semana. Pois imos estar aquí con Juan Zunzunegui, adestrador e remeiro de Chapela Uofco. Pois imos, aproveitando que temos aquí esa trañeira que nos trouxeron tan gentilmente a xente de Mecos, pois para dar unha clase, ¿no, Juan? Boas noites, que tal? Como estamos? Boas noites. Pues imos explicar un pouquiño aquí a trañeira. Bueno, trañeira que aínda estades vos utilizando porque tedes esta fin de semana Chapela Uofco, tanto en homes que onde ti remas e adestras, e mulleres, pois o playoff de ascenso, o sea que estades aínda en temporada. Sí, estamos ainda, quedan uns días de temporada e, bueno, acabo de chegar de adestrar. Acabas de chegar pillado de adestrar. O día un pouco apurado, pero bueno, intentaremos explicar un pouco para que a xente sepa o que é unha traiñeira o que se pode regular dunha traiñeira para poder remar. Sí, porque moito falamos de traiñeiras toda a temporada, pero despois, aquí, do que é a embarcación, do que é o máis importante son os remeiros, ¿no? Pero das traiñeiras sabemos, pois, o xusto, os que non estamos moi metidos, que non remamos. Entón, xa que estaste aquí, pois imos a aproveitar un poquinho. Bueno, isto, como é a historia da traiñeira? O club compra a traiñeira e hai que armala, non? Hai que estructurala. Sí, normalmente o constructor pregúntache máis ou menos como a queres. As traiñeiras que hai normalmente agora hai dos constructores, pero o principal é a Milibia, casi todo o mundo está competindo prácticamente con a Milibia. Ten un molde que, digamos, o casco sae do mesmo molde, cambiou no hai anos, pero agora o que se está usando. E ti podes pedir, pois, varias, que chamamos un pouco as cadernas, a plancha onde van apoiadas as bancadas, hai un pequeno marxen para poder pedir un pouco máis a proa ou máis a popa, e depois te teñes moito marxen para regular. Do casco que se pode variar tamén é o ancho dos toletes. A ver, costemos aquí. Que se pide a medida do ancho de onde vai o tolete a outro tolete. Ten un estándar que soe ser un 98, e despois hai xente que pois custalle un pouco máis, entonces dalle un par de centímetros máis a cada lado. Entonces eso vai en función un pouco do club onde vaya a ir a traíña, o remo que quero usar, o que lle vaya ben para o seu equipo. Entonces, digamos que de fábrica o que podes pedir é un pouco máis ancha a banda, e despois a plancha, que digamos, isto ahora veñen con outro sistema interno onde vai apoiado todo, pero vamos, a construcción é moi parecida. Entón, ti podes pedirlle que este un poquito máis, e dentro de onde este tamén tes moito marxe para adaptarlo, porque as bancadas van nestas cremalleras que chamamos. Entón, despois tú podes regular moito pois tanto a posición dos toletes, para ver a que distancia. Os toletes que teñen buracos por aquí, ¿no? Creo, sí, ¿no? Aquí están tapados polo plástico, pero soen ter varios, entón regulas. Entón tú podes por a tripulación máis cerca de proa, máis popa, máis repartida no barco, máis xunta dentro no barco. Estamos falando de centímetros, non botas medio metro para adelante ou para atrás. Entón, dentro deses pequenos marches sí que se poden notar diferencias e despois dentro de eso, digamos, na estrutura do barco, pero individualmente o remeiro vai aquí sentado. Entón, según a estatura que teña, normalmente só es regular a bancada co respecto ao tolete, que cada un leva unha distancia. Polo tamaño podes por unha referencia, pois hai que ver na auga, porque algúns senten os brazos máis largos, máis curtos, ou pola forma de remar, pois para que vayan todas as pás paralelas, pois podes ajustar. E os pés tamén, isto xa normalmente o propio remeiro, unha vez que estás sentado no sitio que lle puseches, axusta a longitude dos pés. Entón, hai algúns que gustalles ir un pouco máis cerrados, máis coas pernas máis flexionadas, outros máis tirados, e despois, según o adestrador, pois tamén podeche gustar ou podes tender a que a xente vaya un pouco máis para traballar máis con pernas, menos, o sea, al final
hai unha infinidade de reglases, pero o principal é que o equipo vaya cómodo. O primeiro, que o que vai sentado no sitio reme poda remar cómodo, e depois que como equipo a traña navegue con cierta facilidade. Cambia a sensación un pouco e despois igual tes unha estrutura pensada, despois hai que ir adaptándola un pouco ao equipo, porque Claro, incluso co mesmo hai os equipo... cambios ao longo dunha xornada seguinte que cambiar, supoño Sí, que e despois, haberá que contar con iso. se hai condicións de auga máis complicadas ou máis duras, pois podes xogar coa medida do remo. O remo tamén pode regular o largo Bueno, vamos a coller o remo, vamos aquí que Temos temos o aquí. remo aquí de mecos, como dicimos. Entón, Aquí como se vai regulando normalmente ti, se queres comprar un remo novo, pídeslle ao constructor o largo total do remo, a medida onde vas por máis ou menos o tope, que é onde apoias no estrobo para facer a palanca. Agora podes tamén pedir tipos de empuñadura e pides o tamaño da pala. Da pala o que podes pedir é a longitude da pala, o ancho no extremo, o ancho na parte interna. Unha vez que pides eso, ahora estes remos estos son un constructor de brasa, podes pedir incluso a flexión da pértiga, que flexe máis ou flexe menos, e tes para un marxen de 5 centímetros para poder alongar ou acortar o remo. Entón hai moitísimo marxe para regularlo en función do teu equipo, do que queras, tal. Hai xente que pode ir con un remo un poquito máis longo, outro un pouco máis corto, e tamén a parte, depois tes que coger o teu conxunto de como puxeches o barco, como pos os remos e como se sinta a xente con esas medidas o que teña boa sensación. Bueno, Juan Zunzunegui, remeiro histórico, olímpico, ahora como adestrador, como remeiro en Chapela, ti es aí moi meticuloso ou tes topado con adestradores que son hai aínda xente máis? que é moi meticulosa, hai xente que non sei, co tema das medidas, pois eu non son de tocar moito, porque gústame que o remeiro pois este acostumado ao sitio, que vaya cómodo, e despois podes axudarlle ou tocar un poquinho, pero non son de facer unha revolución dun barco para diante, para atrás, considero que é máis importante o remeiro o como se mova o que faga no barco, e un remeiro ten que saber identificar se lle falta un poquinho en proa ou en popa, e como se movan, pois porque non é o mesmo se en unha regata de mar podes poneño, acho que se axude un poquinho máis a proa a popa, pero ao final a auga non está plana, entón según a posición da traíña, o remeiro ten que saber identificar que lle fai falta, entón ten que saber, teño que cargar un poquinho máis, entón é máis determinante o que fagan, digamos, que unha media como se sabe agora de traíña son en torno a 1000 kilos de xente encima, entón un centímetro arriba, alante ou atrás, pode notarse un poquinho, pero que 1000 kilos tumben un poquinho máis, un poquinho menos, eso sí que é determinante. O conxunto é a clave, non? O máis importante para mí é o remeiro. É o primeiro responsable de que o barco ande é o remeiro. Depois as medidas tenlle que axudar a andar, pero non hai maxia. Senón, se fora o importante as medidas, pois hai equipos que estaban gañando hai 2 anos e este año non están ganando co prácticamente o mesmo equipo, saben as mesmas medidas, eu poño eso, eu solo guardar todas as posicións e todos os pesos e todas as regatas que saímos. Entón, vas tendo unha referencia e vas aprendendo, pois isto saí mellor ou vai máis cómodo, ou tanto tes que ir axustando un pouco todo o teu barco, o teu equipo, pero iso mesmo non te garantiza esas medidas que o ano que ven a xente pode estar un poquinho mellor, un poquinho peor, e entón igual tes que axudarlle un poquinho co remo ou gose, pero son matices moi pequenos. Bueno, vamos a ir para la variante, vamos a ir para a zona do patrón, porque despois outra cousa importante, unha vez que tes armada a traiñeira, é o tema de como se rema, non? Nos escoitamos cando estamos nas regatas en de fora. Non se están remando máis largo, máis curto. Que quere dicir iso, así, para explicar porque a xente que ve desde fora, digo, están remando, non sei, eu vexo que fan sempre o mesmo movimento. Se non estás un pouco acostumado, pois podes, pero en canto ves un poquinho, según cada equipo xa identificas a remada. Al final a remada vai un poquito en función da medida que leves e do equipo que teñas.
e hai equipos que podenche funcionar con unha remada máis amplia, máis tempo na auga, repartindo os tempos dunha maneira, e hai outros equipos que igual con unha paladiña máis corta, indo a máis frecuencia ou tal, consiguen que o barco lles vaya, al final é un tema de sensación. Entonces, cando ti pillas o punto bo do barco de que vaiche navegando fácil, pois hai xente que pois é un ritmo de 34, 35 vai cómoda, e hai outros anos, incluso os mesmos equipos que van máis cómodos a 38, 39, que é un ritmo xa elevado para un cruceiro de regata, pero funcionalles, van cómodos aí igual con un poquinho menos de recorrido e esa frecuencia. Entón, al final, ti o que tendes facer é o que mellor te vai na regata. Se na regata vas cómodo e indo un poquinho máis ou un poquinho menos de ritmo. Normalmente o que mellor rema é o que vai diante, porque diante remas moito máis cómodo. Entón, toda a xente di, mira, vai a menos ritmo ou a máis, ou vai máis cómodo, vai diante. Vai diante porque é máis rápido. O ir diante, dominas moito máis a regata, tes máis tempo para descansar entre palada e palada, mantes mellor a concentración e físicamente vais regulándote de maneira mellor, pero os que van detrás ti normalmente antes de quedarte descolgado probas, e vais probando, apretas, entonces máis larga, máis corta, ¿no? O tiras de frecuencia ou tiras de cualquier recurso que teñas para intentar ir co que vai diante. Entón, chega un momento que físicamente non estás pasado, digamos, límite, o sair, creo que se pode chamar, saírse de remada, entón xa non vas aplicando o que tens que aplicar, entonces aí desvirtúase un pouco a remada, sexa unha ou sexa outra, ou dentro dos diferentes estilos. Pero, al final, canto máis tempo consigas remar con unha boa sensación, unha boa velocidade, o que te va a marcar sexa dentro dos diferentes estilos que pode haber. Bueno, vamos a coller aquí o remo, que o temos por aquí, e despois hai o tipo de remada, ¿no? Ese que pode ser media, de peito, hai 3 tipos, ¿no? Sí, normalmente, a ver, na regata o único que cambias así claramente a longitude da parada é na saída. Entonces hai varias formas, normalmente unha bastante, nos por exemplo damos 3 paradas largas, dándolle tempo ao bote e tal, despois facemos 5 a media espalda, que son un poquinho máis cortas para coller frecuencia, e despois pero a media espalda que modifica o remeiro a súa postura. En vez de tumbar de todo, digamos que se este o corpo, vas da sitio de ataque, en vez de tumbar de todo hasta que, digamos, acabar tumbado de todo, quedas a medio incorporado. Métese menos recorrido de espalda. Entonces, eso na regata, adestrando, traballase moito ir a brazos, que digamos que é buscar e acabar na vertical, aquí no corpo vertical, media espalda, que xa tumbas a metade do que sería largo completo, e depois largo completo. Vas xogando un pouco en función cando tumbas de todo e largo completo, dice. Sí. Pero digamos que en crucero de regata lo normal é ir largo completo. A non ser que despois non podes. E tamén supoño que inflúe as condicións do mar, ¿no? Sí, pero podes vas con largo completo, o que pode variar máis coas condicións do mar é o tempo que aguantes atrás, ou xogas co ritmo, ou acomodas un pouquiño según, pero digamos que estás dentro de o que é remar a espalda completa. Bueno, ti, remeiro, como dicimos, hai Xogos Olímpicos, aquí experiencia en Liga CT, bandeiras moitísimas, sempre nas posicións dianteiras, non? Mais ou menos o posto que ocupas, non? Dentro da traiñeira, non? No, depende. A ver, eu por características, pois o normal, unha persoa da miña estatura e o meu peso, pois é que vaya nas 4 de popa, claro, esa é outra. Despois tens que distribuir os remeiros. Claro, a alineación. Ves un poquinho as características, os pesos, as cualidades de cada un, non é o mesmo tipo, igual o ideal para as bancadas do centro, pois buscas unha cousa, pois igual o ideal sería ter xente, podes meterlle un poquinho máis de peso e xente máis forte. O peso no medio e atrás, é onde se busca. O peso medio e atrás, ou no medio. Normalmente, a min como me está funcionando, pois cada un pode montar o que queira, pero digamos que
Na popa soy xente bastante lixeira, que tenga a sensación do ritmo, que tenga o eso que falamos antes da sensación, que identifique ben a sensación do bote, o que le fai falta, e que leve un ritmo no que podan remar cómodos o resto do equipo. Pois unha bancada moi importante, a segunda, aí xa podes, o ideal sería ter xente igual un poquito máis física que os marcas, pero teñen que saber apoyalos moi ben, frenarllos que levan detrás, e facilitarlles digamos, o ritmo cruceiro, o que podan ir cómodos os de popa, o que teñan certo marxen, pois se ten que facer un cambio de ritmo, que pidan e reaccionen rápido con eles. Despois o ideal na terceira, cuarta e a quinta igual un poquinho menos, pero ya son perfiles de remeiros, pois, o que andan na treña ahora xente de en torno 80 e poucos kilos, pero que moi fortes, o máis forte que podas, é un perfil aí. Pois na quinta, sexta e proa, pois o perfil é parecido aos de popa, unha xente máis lixeira, que teña certa habilidade, que sexan rápidos, porque tampouco a sensación de meter a pala na auga non é a mesma indo na segunda que indo na quinta ou na sexta, cambia totalmente. Entón, na sexta, como te despistes, non és capaz de apoiar a pala na auga. En cambio, en popa, deixala caer e xa está agarrada e cambia moitísima a sensación. Entón, hai que estar un pouco acostumbrado. E os de proa, o ideal é que, sobre todo se hai regatas de mar ou condicións complicadas, teñen que tener habilidade esa para, aunque estando no aire, conseguir ter a pala apoiada, darle estabilidade ao bote para que os centros podan estar traballando e os marcas podan facer o seu traballo. Entón, en regatas de mar e condicións complicadas, os 5 de proa son, podríamos decir, que o máis importante do barco. Bueno, e xa para acabar este repaso que estamos facendo, onde que o club compra a traiñeira ata que esa cámara empeza a competir, imos ir ali a posición do patrón, que temos aquí este remo, ¿no? Que ten unhas cualidades, pois, é diferente, ¿no? Isto... Sí, os remos de que fai o patrón? Porque moita xente pensa, o patrón vai ali, dá ordes e nada máis, e toca a moral aí os remeiros. Bueno, ten que animarlles a moral máis que tocarlles, pero sí, a ver, é unha peza moi importante, pois, ten que ganar a confianza de todo o equipo, para non é mandar, ti mandas e non confían en ti, e xa está dicindo tal. Se tes a confianza do equipo, o equipo vai responder, vas a xuntalo, ve os erros, ve os cambios de condicións da auga. Como un entrenador, non? Que vai... Sí, pero é como un entrenador, pero... E o que vai aturando o adestrador, non? Que lle fala polo pinganillo, tamén. Sí, tamén, se ten conexión, vaslle dando referencias, vaslle dando indicacións, el ten que xestionar o equipo, xestionar a información, o sea, al final é unha regata de mar, pois, con condicións un pouco, está aí de pé, vendo a traíña nas posicións que se pon, é impresionante, pode chegar a asustar se non estás acostumbrado. Levan un remo moito máis grande que os dos remeiros. Este, non? Sí, aquí o temos. Normalmente... Pesa o seu este, por certo. E aínda, os do patrón, aínda siguen usando algúns remos de madeira, polo tamaño, pola rigidez, pois algúns gustalles máis levarlo aí, sobre todo en condicións de mar complicada. Ahora é como os hai longitude que podes pedir a longitude que queiras, para un tamaño, e normalmente se tes unha regata de mar complicado, levan un remo máis grande que é unha regata de ría ou de mar plato, que con un remo máis pequeno podense, porque cando a traíña levanta o popa a ola, se non ten un remo lo suficientemente largo, non lle chega a auga, pode perder apoios, é máis complicado levar a traíña. Está ben, bueno, pois fixemos un repaso, creo que bastante completo. Sí, faltanos aí o do pica, pero ali xa non chega. Pica, estes escalóns que teñen os patróns, pois tamén, cando se fai falla para meter o remo na auga, súbense os escalóns estes para estar máis altos e poder levantar máis o remo e fixalo na auga para levar a traíña. Está ben. Bueno, Juan, pois aí, repaso completo. Era para acabar este bloque do programa antes de despedirte. Vai ascender Chapela Uofco, tanto femenina como masculina, con que intención viaxades ao País Vasco? Intención, bueno, facer un bo playoff, quedar contentos con o noso traballo, despois
Os playoffs son moi duros, tanto para os que van con certa ventaxa como para os de atrás e a pelealo. En principio hai dous equipos que están marcando un poquinho de diferencia, pero que digo sempre, canto máis adiante, mellores. Se estás de terceiro e falla algún, pois está claro que vaiche tocar a ti. Se estás máis atrás, pois non, pero bueno, a idea é seguir madurando o equipo, seguir medrando e traballalo e volver contentos, sea cunha clasificación ou sen ela, pero polo menos facer unha boa regata. Bueno, pues casa sorte para Chapela Uofco, para Cabo da Cruz, que vai estar no femenino, e para Ares, que vai estar tamén no masculino. Bueno, pois é así, con este repaso a traiñeira, con nada máis nada menos que con Juan Zunzunegui, abrimos este Soltando Estacha Digital especial, e agora o que imos ver a última xornada de competición que houve aquí en Galicia, que xa nos queda un poquinho atrás, pero que non a repasamos aínda, que foi a bandeira Teresa Herrera con ese playoff tamén de permanencia para evitar o descenso incluído. Así que imos ver o que aconteceu nas augas da Coruña xa o 24 e 25 de agosto, se non recordo mal. Saúdos, isto é Soltando Estacha, último programa da temporada. A competición na nosa comunidade para os equipos da Liga Galega de Traiñeiras concluiu na Coruña co trofeo Teresa Herrera. A xornada do sábado foi a da clasificatoria, pero antes de ver como se xogaron os billetes para estar nas finais do domingo, imos co acontecido no playoff. A filial de Chapela Uofco como terceira clasificada na Liga B e as dúas últimas na táboa da Liga A, Cesante Roda Vigo e Narón, medíronse na enseada do Orzán en dúas regatas contra o reloxo. O primeiro día Narón impúxose por algo menos de 5 segundos sobre Cesantes. E no segundo día o Redondeláns melloraron en algo máis de 4 segundos o tempo dos de Ferrolterra. Polo tanto, máxima igualdade e empate a puntos no máis alto a táboa, que se resolveu por tempos a prol de Narón por 34 centésimas. Agora o futuro do conxunto de Ferrolterra depende do que pase no playoff de ascenso a Liga Euskolabel. Cesante Roda Vigo e a filial de Chapela Uofco remarán a vindeira campaña na Liga B. Imos co trofeo Teresa Herrera, a cita organizada pola Federación Galega de Remo e o Concello da Coruña. A súa vez, a clasificatoria do sábado era a última xornada puntuable para a temporada 2024 da Liga Galega de Traiñeiras, trofeo Xunta de Galicia. Deste xeito soltaban estacha as 7 embarcacións da Liga Femenina, con Chapela Uofco como gañadora xa matemática, aínda quedaban por resolver algúns postos da clasificación xeral. Viraba Castropol a metade de regata, abríase moito para Ciabogar, Mugardos a Cabana de Ferrol. Había 5 prazas para a final, así que dúas traiñeiras ian quedar fora. Para Rianxo e Salgado Perillo non só resultaba importante clasificarse para remar o domingo, había un duelo directo entre elas porque estaban igualadas a puntos no terceiro posto da Liga. Entrada de Castropol, que non conseguía o pase final o Teresa Herrera, tampouco accedería Mugardos a Cabana de Ferrol. As clasificadas foron a filial de Cabo da Cruz, Rianxo, Salgado Perillo, Cesantes Amegrove Cefical e Chapela Uofco. Pois a verdade é que foi moi boa regata, conseguimos moi boas sensacións, gustounos moito. A verdade é que temos moi boas sensacións, con moitas ganas de afrontar a regata de mañán. Creemos que temos bastantes opcións e, bueno, vamos a darlo todo. Foi unha tempada moi boa, fomos crecendo ao longo da tempada, respecto ao ano pasado fomos crecendo, tamén tivemos xente nova que nos axudou a mellorar e, bueno, moi contentos pola tempada deste ano. Tempos da clasificatoria con Chapela Uofco asinando os mellores registros dende a primeira referencia. Victoria da área longa por diante de Salgado Perillo, terceira fixo Cesantes Amegrove Cefical e cuarta Rianxo. Na será al final da Liga, título por segundo ano para Chapela, Cesantes Amegrove segunda, completo podio Perillo. Comezaban a remar as traiñeiras da clasificatoria masculina, 15 embarcacións, divididas en 3 quendas, e na primeira delas soltaban estacha os 5 equipos da Liga B, que non disputaron o playoff. Cedeira, a campeoa da temporada na Liga B, era a última en sair. Segunda virada con Salgado Perillo, a filial de Bueusimei, Ribeira, marcao o mellor tempo Puebla, e o segundo Cedeira, 4 segundos, dos da Pobra do Caramiñal.
de traiñeiras clasifícanse para a segunda xornada do Teresa Herrera. Non o lograron Perillo. A filial de Bueu nin Ribeira. Sí que se meteu Puebla e quedaría fora Cedeira. Segunda quenda da clasificatoria con 5 equipos da Liga A, para os que esta contrarreloxo a 4 longos era a última regata puntuable da temporada. Esta serie entraba en acción as traiñeiras que na xeral ocupaban dende a sexta ata a 10ª praza. A filial de Cabo da Cruz cedía 3 segundos respecto ao tempo de Puebla. Muros Esteirana e Mugardos a Cabana de Ferrol igualaban o rexistro dos da Pobra, e por debaixo desa referencia comezaban o terceiro longo Mecos e San Bertolomeu Bersí. Final da contrarreloxo para Cabo, que se quedaba 2 segundos de Puebla. Obtiñan billete para o domingo Muros Esteirana, Mugardos a Cabana de Ferrol, Mecos e San Bertolomeu. Os de Meira eran os máis rápidos até ese momento. A clasificatoria rematou coas 5 traiñeiras que máis puntos sumaban na xeral da Liga A. O título quedara matemáticamente decidido a fin de semana anterior, con Ares revalidando a súa coroa. A Santa Laia do Lubre era a última en sair. Ningunha das 5 ia ter problemas para acceder á final. Terminaba o segundo longo Rianxo, despois Castropol, que fixo unha discreta clasificatoria. Mellor tempo para Tirán Pereira, segundo mellor rexistro para Chapela Uofco e terceiro para Ares, lastrada polos problemas que tivo na segunda ciaboga. Cruzaba Rianxo as bollas de meta co quinto mellor tempo. Castropol clasificaríase sétima. Victoria para Tirán, a primeira da temporada. Terceira Chapela e segundo posto de Ares. Bueno, pues un poco dura por el mar, así un poco que costaba y tal, pero supimos llevarlo lo mejor que pudimos y dar así la sorpresa de entrar a la final, pues siempre está bien. Lo esperado, bueno, esperado no, lo buscado, dar así la sorpresa, acabar con buenas sensaciones después de no ganar la liga, que era un objetivo, pero más objetivo principal era este, acabar aquí bien en la final. Y objetivo cumplido, así que perfecto. Mañana ya se verá, con todo vamos a ir, eso siempre, y lo que caiga, cayó. Pois nada, acabamos contentos, fixemos unha boa remada, remamos bastante largo, como nos pedía truco o entrenador, nada, boas sensacións, sí que nos costou un poquinho esa segunda mitad de regata, temos que mellorala, perdimos un poquinho a remada, pero bueno, para mañán confiamos en facelo algo mellor. Eu creo que sí, ao final é un reflexo do traballo que vimos facendo toda a temporada, ese buscar esa pelexa por intentar meterse nos postos de playoff, que ao final non foi posible. Entonces, al menos sacar a temporada, acabar a temporada cun bo sabor de boca e conseguir al menos unha victoria. Bueno, voume facer, digamos que un podio pode ser factible, non se sabe que pode pasar, porque estamos aí 4 barcos bastante parexos de nivel. Tanto Castropol como Ares como nós, Chapela, estamos, por así decirlo, peleando por esas 3 primeras plazas. A ver que pasa. Eu non digo nada, tampouco vou escupir para arriba nin para baixo, pero hai posibilidades de podio. Tempos das traiñeiras da Liga A que participaron na clasificatoria masculina do Teresa Herrera. Tirán Pereira foi a máis forte da xornada. Un triunfo que non lle serviu para desbancar a Chapela Uofco da segunda praza na xeral da Liga, unha táboa que Ares encabezou por 19 puntos de diferenza. A Concha Galega, o trofeo Teresa Herrera, coñeceu o domingo 25 de agosto o nome dos seus gañadores no ano 2024. A primeira final foi a feminina, 5 participantes e unha regata en formato clásico a 4 longos, con Rianxo, Chapela Uofco, Cesantes a Megrove Cefical, Salgado Perillo e a filial de Cabo da Cruz. Chapela viraba con 14 segundos de vantaxe o remate do primeiro longo. As favoritas estaban impoñendo a súa lei, distanciándose das súas grandes rivais esta temporada, as súas veciñas de concello, Cesantes a Megrove Cefical. Aí está a entrada de Chapela Uofco como vencedoras, con claridade a celebración dun éxito máis esta temporada do conxunto da Área Longa. Segunda posición para Cesantes a Megrove Cefical. Algo de frustración aí en algunhas das súas remeiras, pero sensacional a súa temporada. O terceiro posto que ocupaba Rianxo, superando a súa rival directa durante case todo o curso, a Salgado Perillo. E esta final femenina do Teresa Herrera pechouna
a filial de Cabo da Cruz. Aí co estadio de Riazor ao fondo decidíase o primeiro título. Imos agora co segundo. A final masculina que se celebrou en dúas quendas. Na primeira remaron Castropol, Mecos, Muros Esteirana, Puebla e Mugardos a Cabana de Ferrol. Sorprendía un chisco a presenza de Castropol nesta primeira quenda e os asturianos, os da embarcación da Ría de Leo, fixeron prácticamente unha contrarreloxo en solitario para meter medo, para meter o susto aos conxuntos que ian estar na quenda de honra. Non tivo rival Castropol, cruzaba as bollas de meta. A segunda posición que foi para Mequiña o conxunto do Grove. Mecos, como sempre, rendindo a gran nivel cando hai mar. Terceiro posto para Mugardos a Cabana de Ferrol. Cuarta finalizou Puebla, a única representante da Liga B esta finalísima do Teresa Herrera. E quinta posición, pechando esta primeira quenda, a entrada de Muros Esteirana, no ano da súa consolidación na Liga A, categoría que subiron o ano pasado. Así remataba a temporada para Muros Esteirana. Imos agora coas 5 embarcacións que marcaron os mellores tempos na clasificatoria. San Bertolomeu Bersí, Tirán Pereira, Chapela Uofco, Rianxo e Ares. Ares ia virar un segundo por diante de Chapela Uofco no primeiro longo, pero 2 segundos por detrás do tempo que marcara na primeira quenda Castropol. Os da Santa Olalla do Lubre foron a máis no segundo longo e aí xa bateron claramente o tempo de Castropol. O que non conseguían eran distanciarse de Chapela Uofco, que aguantaba ese tirón e viraba 2 segundos, pero no que restaba de regata soportou Ares a presión e acabou facéndose coa victoria por menos de 3 segundos respecto a Chapela Uofco, que lle puxo moi difícil. Terceiro posto para Tirán Pereira. Cuarta entraría San Bertolomeu Bersí. De quinta posición, pechando a quenda de honra do Teresa Herrera para Rianxo. Clasificacións do Teresa Herrera feminino, o dominio de Chapela Uofco, que acabou impoñéndose por 49 segundos respecto a cesantes a Megrove Cefical, terceira Rianxo. E na competición masculina, os tempos das dúas quendas e a máis rápida desas 10 embarcacións foi Ares, con 2 segundos 94 centésimas de vantaxe sobre Chapela Uofco, terceira Castropol. Entrega de premios para pechar 2 días de traiñeiras na cidade da Coruña. No oitavo trofeo e quinta bandeira femenina do Teresa Herrera, Rianxo logrou a terceira posición, cesantes a Megrove Cefical a segunda, e as raíñas, revalidando a coroa na enseada do Orzán, foron as remeiras de Chapela Uofco. Temporada soberbia da Área Longa, gañando todas as xornadas da Liga menos unha e poñendo broche co Teresa Herrera. En canto aos homes, na 38ª edición do Teresa Herrera, 16ª bandeira masculina e 8º trofeo, Castropol e Chapela Uofco subiron ao podio antes de que o fixera Ares, repetindo un éxito que xa asinara o ano anterior. Gañadores da Liga A e do Teresa Herrera, os remeiros da Santa Olalla do Lubre. Estamos na edición número 38, isto é continuar con algo que se leva facendo durante tantos anos en esta magnífica ensenada da Coruña, donde podemos ver as mellores embarcacións, as mellores traineras que se poden ver. É unha honra para a Coruña recibir cada ano nestas festas de María Pita ter esta competición. Para nosotros es realmente estamos orgullosos de que el Concello de La Coruña siga contando con nosotros para la organización de este evento tan importante que es a la vez el final de temporada de las traineras aquí en Galicia. E así pechamos unha temporada máis de Soltando Estacha. Moitas grazas pola súa fidelidade durante todo o verán e ata a próxima. Bueno, pois aí tivemos o resumo do Teresa Herrera, aproveitando que está aquí o Rubio de Mecos. Rubio, vamos a hacerche aquí, xa que estás aquí, pero xa que te puxemos aquí, que trouxeches a traiñeira, pois polo menos sacarte que te besan na casa. Bueno,
Que tal? Como non foi teu traballo traer aquí a trañeira? Bueno, ningún, que na truxo foi o furgón. Bueno, houbo que cargala, polo menos. Bueno, cargala sí que hai que cargala. Bueno, fixemos aquí a pequena encerrona No, para xa que te ves. viran e tamén para que Xa. nos contes que... Porque os remeiros teñen unha temporada moi dura e a xente que vos dedicades a parte logística, levalos ali, tamén agradecedes que acabe a temporada ou por ti que seguir a todo o ano? Bueno, nós estamos que temos que estar pendiente de todo, bueno, do que a logística, eso, o material, todo o que sea que concilierte ao que é os desplazamentos da trainera, dos remeiros, en fin, todo ese tipo de cousas. Ti levas anos xa no Sí, tinglao, xa levo moitos anos, sí. Bueno, Sí, e este ano, xa que temos aquí a trañeira de Mecos, este ano por fin conseguistes patrocinador. Xa non tedes os interrogantes eses aí. Sí, bueno, xa, pero non é de todo certo. Podía ser mellor. Podía ser mellor, porque foi o patrocinador foi simplemente para un fin de semana. Ah, Entonces foi... Que foi para a regata da casa? Para a regata da casa, efectivamente. Falamos con unha firma dali do pueblo e tal, e, bueno, pues colaborou con nós. Entonces foi ese o motivo de que levamos a publicidade na proa. Ajá. Entonces a partir de aí pois sí que sacamos las interrogantes, pero bueno, estamos peleando, luchando por conseguir un patrocinio máis auténtico. Bueno, hai Bueno, todo inverno ahora para claro, para negociar. que un patrocinio que nos alcance para toda a temporada. E unha última pregunta antes de despedirte. Ti cando empezas a preparar a regata? Porque entendo que os xoves ou así terás que poñer máis a obra, non? Se hai regata o sábado... Sí. No, se hai regata sábado, normalmente, pues bueno, os xoves, si donde vas a montar o tren de boias, todo donde van a ir a ser a regata en sí, si está libre, si ves que non, por exemplo, os mariñeiros non van a traballar ali, si non vai haber movimento de barcos e tal, entonces poden montarla os xoves, poden montar algo do campo, non? Pero tens que estar pendiente de que, claro, si podes estorbar coas boias ou tal, pois intentar montala o día anterior ou o mismo día. Eso vai todo en función do movimento que haxa por ali. Entonces, por exemplo, non en Pedras Negras e tal, pero bueno, pois non hubo ningún tipo de problema, o xoves xa tiramos a línea de terra e o viernes montamos a línea de fora. E o sábado a mañán pois revisamos todo para mirar que estuvera en óptimas condicións. Bueno, e así estivo, que todo o mundo quedou moi contento con esa regata. Bueno, pois nada, hasta gracias por estar aquí, gracias Rubio. Vale, pues nada, pues ahora vais a pagar a alguén. Xa sabes quen é, así que non hai problema. Vale, gracias. Bueno, voite coller aquí o relevo, Raquel Armesto, de presidenta e remeira de Salgado Perillo, que temos aquí, que nos vai a acompañar neste análise que imos facer, e tamén están con nós, pois, por parte de Ares, dos gañadores da Liga Masculina da Liga A, temos aquí a Raúl Nogueras, e por parte de Cabo da Cruz, Ares ainda está en temporada, teñen o playoff, e tamén está Cabo da Cruz femenino, temos aquí a Nuria Tubío, que ademais de remeira, tamén é futura xornalista, así que está aquí super cómoda, casi podía levar ela xa o programa. Que tal, Nuria? Moi ben. Bueno, pois imos a analizar un pouquiño o que foi o Teresa Herrera, xa que estivestes os tres ali remando, que foi o peche a temporada aquí en Galicia. Para empezar, imos falar un pouco do playoff, que estivo, bueno, en cuestión de centésimas. Vos non estivestes implicados, ningún, pero supoño que estarías vendo dende fora. Aí esa victoria de Narón, por diante de Cesantes, que o segundo día, como víamos no vídeo, pois prácticamente lle recorta todo, e depois terceira fixo Chapela Wofco que realmente non tivo demasiadas opcións, non, de meterse na pelexa. Aí ti como enteraste un pouco de como foi aí, Raúl? Sí, bueno, eu ao haber remado en Narón teño bastante contacto cos remeiros que están actualmente. Que pasou en Narón para esa caída en picado a partir da primeira semana de agosto, creo que foi? Bueno, no que pasa en todos os clubs, que ao final a xente xusta, hai que ir remando co que se pode. Chegaron as últimas regatas xustiños, pero bueno, aí están, deron o do de peito, aseguraron a categoría. Non sei, Raquel, se estiveches aí un pouco tanto do playoff, ao final estivose xogando, no? A que competía con vos, con Salgado Perillo na Liga B, Chapela Wofco, non tivo opcións, tampouco se xogaba demasiado, no? Porque, bueno, necesita que suba o seu primeiro equipo, iba con menos presión, no? Pero bueno, a que se salvou foi Narón, ao final. Sí, a que salvou foi Narón, a pesar das circunstancias, como decía Raúl.
E bueno, máis ou menos eso. Aparte diso, pois un poquinho o esperado. Aí. E toda a temporada, Nuria, estás aí coa presión esa, ¿no? De si baixo, si non baixo, despois chega o playoff e se acaba decidindo por centésimas. Vaya, que non sexa así o voso, non? Este fin de semana. Pois eso ainda está por ver, pero bueno, sí, a verdad decides en eso, en 2 regatas, bueno, son eso, centésimas, milésimas, pero ao final todo conta. Raúl, ti que coñecías ben a Narón, confiabas en que ia chegar esa reacción de Narón ante unha cesantes Roda Vigo que estivo todo o ano aí de último, pero sí que deu a sensación de que tamén estivo preparando un pouco, non? Aí o playoff. Sí, eu pensaba que non iba a ir ni ao playoff, pero ao final, por circunstancias, pasou o que pasou, bueno, estivo bastante ben. Ao final, coa xente que está, se pudo remar, eu confiaba neles, a verdad, que son cabezones como a... bueno, como todos os remeiros. Se non es cabezón, non está remando. Ao final conseguiron facer o seu obxectivo. O sábado estuvo por un pelo, pero bueno, saiu todo como debería. Bueno, o Gallá que poida, agora estou falando así un pouco de memoria, o tema dos arrastres, pero o Gallá que tamén poida manterse cesantes, ¿no? Eso sería sinal de que subides vos e de que sube, estamos escribindo de cesantes. Ojalá se manteña cesantes, eu tamén opino eso. Tes algún amigo aí de cesantes que te está mantendo presión? No, de cesantes non coñezo a ninguén. Gustaría, pero no. Bueno, pois algún, si quere, como temos o chat aí en YouTube, si quere algún escribir por aí e mandar unha mensaxe de ánimo a Ares e a Chapela Huesco que van a estar nese playoff de ascenso. Bueno, imos coa Liga Femenina, aí sí que tivemos aquí a Nuria e a Raquel. Bueno, empezando por Cabo da Cruz, que non tiñades ni moito menos asegurada a presenza na final, sí que vos conseguistes meter, aí objetivo cumprido, ¿no? Importante era do sábado, xa quedamos moi contentos con clasificarnos porque, bueno, sabíamos que si saíamos con ganas a por todas, que foi o que fixemos, podíamos estar aí na pelexa e ao final nada, conseguimos clasificarnos e, bueno, o domingo tamén saímos a por todas, pero, bueno, para nós a regata importante foi a do sábado e xa quedamos moi contentos con clasificarnos. Tamén foi regata importante a do sábado para Salgado Perillo, que chegabades igualadas a puntos, non? Era con sí. Rianxo, o sea, que quedara por diante levabas o terceiro posto. Correcto. Entón, para nós era tamén, importantes son as dúas, pero obviamente moito máis importante a do sábado, porque era como para dar o colofón final á tempada, que fomos pelexando aí con Rianxo, bueno, nada, moi contentos co resultado do sábado. O domingo, pois, afloxamos un pouquiño aí, non foi boa regata, pero contentísimos ca tempada en xeral, o sea, felices co acadado. Como foron as condicións? Foron similares sábado e domingo ou cambiou? Cambiou algo, estaba menos mar había o domingo, estaba menos vento, bueno, suele ser pola mañá, e o sábado, bueno, pois non había toda a ola que se esperaba nun principio, que estaba nas prediccións, pero sí que estaba un poquinho máis movido, máis duro de remar. Bueno, chega o domingo, chega a final. Ti tiñas remado alguna vez na final do Teresa Herrera, Nuria? Non, na final non, na clasificatoria. O sea, tiñas aí a espiña clavada, non? Sí, a verdade é que clasificarnos despois de non estar seguras e ainda por riba eso, e remar a miña primeira final do Teresa Herrera, pois, bueno, foi moi especial e con moitas ganas. Bueno, hai que esquecer que Cabo da Cruz, quen compite na Liga Galega de Trañeiras é a filial, e iso é adquirir ao final máis experiencia, ¿no? Que para o que estades. Claro, sí. Bueno, e ti, Raquel, Salgado Perillo, como dicíades, conseguiste o obxectivo de impoñervos a Rianxo, despois seguro que queríades tamén estar aí no podio, ¿no? Que víamos as de Rianxo recoller a medalla, todas contentas, pero bueno, non puido ser o domingo. Claro que sí, que queríamos estar, pero bueno, oito, satisfeitas co acadado, porque foi eso. Pois a principio de temporada nadie esperaba o mellor ese resultado noso e nós tampouco, porque había moito traballo que facer, moi contentos co traballo feito e co resultado. Entón, pois bueno, esa regata foi un poquinho peor, pero non pasa nada. Bueno, gañou Chapela Huesco, que non sorprendeu a ninguén. Que opcións lle dades aquí os tres, xa, Que opcións lle dades a Chapela femenino de ascender a Liga Euskotren? Bueno, pero eu creo que teñen bastante opcións despois... Bueno, que estades vos tamén, pero... Xa, sí, pero bueno, despois das dúas regatas da Concha e sobre todo da súa regata na clasificatoria, e bueno, aparte de toda a temporada, porque fixeron unha temporada moi boa. Eu creo que teñen opcións, si saen como a ganar como en todas as regatas, que bueno, poden estar na pelexa polo ascenso. Que opcións lle damos por aquí, Raúl, Raquel? Eu penso que sí, que van a ascender, claro que sí.
Eu creo que, apostamos polos dos galegos, apostamos polas dúas galegas, aí neste a caso. tope. Home, se fan como fixeron na Concha, eu creo que teñen máis que feito. Porque co regatón que se marcaron, a ver ao fin de doble, con dous largos, a ver como gestionan, pero en principio teñen bastantes papeletas, eu creo. Bueno. E ojalá sexa o doble galego, claro. Despois que imos ter a bancada, como non, imos ter o debate dos longos ou dos 4 longos, aproveitando ademais esta vez que estamos co playoff. E bueno, xa para rematar o bloque femenino, aquí filial de Cabo, que sabor de boca vos deixou a temporada, que estivestes aí con resultados de todo tipo, ¿no? Tanto quedades últimas como metíades terceiras algunha vez. Sí, hubo regatas mellores que outras, pero bueno, a verdade é que moi contentos. O sea, ao final era un bloque novo que empezou a entrenar unha semana antes de que empezara a Liga, veteranas, juveniles, sub-23, un pouco de todo, non íbamos con nada claro. O sea, ao final, pues, saiu bastante ben, nos quedamos moi contentos co quinto posto, e, bueno, eso que diste, que hubo regatas de todo tipo, quedamos terceiras, cuartas, últimas, pero, bueno, ao final, moi ben, disfrutamos todas, quedamos moi contentas, moi satisfeitas, e, bueno, ao final eso é o máis importante, eu creo. Bueno, satisfeitas, quedastes en Salgado Perillo, porque non tivo nada que ver esta temporada, por exemplo, co anterior. No, o inicio da temporada, pois, sí, tiñamos un equipo de remeiras, pero había moita xente en formación, outra vez, pois eso, cambio de ciclo, pero ao final de temporada xuntámonos, pois eso, coas xuvenís, a incorporación de tres xuvenís de Ares, máis todas as que estamos na casa, e, bueno, fixemos un barco, pois, eu penso que ten moitas posibilidades de futuro, e moi ben, un bo traballo, pois, da entrenadora, do entrenador, e, bueno, a tope de motivadas para o ano que ven. Iso é bo, quedar aí con bo sabor de boca. Bueno, imos a coa competición masculina do Teresa Herrera, sin as mulleres gañou Chapela Uofco, a líder, que en toda a temporada, como dicíamos aí no vídeo, só se deixou unha vitoria, non? Que foi contra cesantes Amegrove e Cefical. Nos homes, empezastes con susto aí, Raúl? O sábado, comestes bolla, non? O sábado hubo moita tensión no sábado, sí. Pero bueno, domingo... Vistes vos en algún momento que dicir, bueno, a ver, espera que aquí igual ni nos metemos na final? No, eso no, pero xa íbamos pensando que o sábado iba a ser unha regata relativamente fácil, eu creo que nos confiamos un pouco, cúmulo de situacións, soe pasar, pero bueno, o objetivo era o domingo, noso sábado a Liga xa estaba feita. Pero aí non o vimos nas imaxes, no resumo que nos envían, pero rectificaste rápido, non? Unha vez que comestes bolla, porque ao final quedaste a 3 segundos de Chapela. Bueno, de Tirán Pereira. Chapela quedou atrás, sí. Sí, a verdade que, a ver, fixemos un regatón. Sen contar a virada, foi un regatón, o barco iba de puta madre, moito mellor que o domingo. O domingo foi jodido, de verdad, en comparación ao sábado, sen contar a comida da bolla, pero bueno, eso, a verdade que estuvo bonito, quedounos, a ver, esta se lle dá hostia a ganar, sendo honestos. Gañar comendo bolla sería a heroica aí, legendario. Vamos, xa se diría hostia. Pero bueno, arrimamos o que soíamos, non nos comimos a cabeza, sabíamos que non nos jugábamos nada, así que pa diante, quedamos aí, de puta madre. Bueno, ao final, dúas que se vos escaparon para facer o pleno, non? A de Mugardos por... Sí, todas tiveron a súa historia. Herrera non jode tanto, pero a de Mugardos foi... Por non coller estacha, lembremos que foi. Foi unha aliada. A verdade que foi un malentendido en todo o barco, tanto co barco como cos árbitros. Un desastre. Son ser Mugardos, pero bueno. Bueno, depois chegou o domingo e aí dicías que non tivestes boas sensacións, apretou vos aí Castropol, non? Sobre todo, que foi a que saiu a... Chapela. E Castropol tamén empezou forte, non? O domingo? No, estou falando de memoria, no, foi Chapela. O Chapela, o domingo, a verdade que xa tamén fixo un regatón bastante bo. Certo é que Castropol marcara o tempo sí, a Castropol na primeira serie foi a que marcou o tempo que... Na saída. Que cuidado, bueno, pode ser. Que cuidado, sí. Que ao final colleron medallas. Sí, é certo. Pero bueno, sí. O domingo foi unha regata moi dura, a verdade, moito... Parecía que estaba mellor, pero fora bambolea, mogollón, vento... Aparte a bolla 5, tocou unos a bolla 5, estaban, eu creo que un pouco peor que as outras, pero bueno. Conseguimos salvalo, desde milagro, dende dentro do barco parecía bastante máis xusto que dende fora. Porque ao final nas últimas empopadas íamos aí con Chapela e foi moi longo o último largo, a verdad. Pero bueno, quedou todo ben. Esa vitoria por segundo ano, non? Tamén gañara a vez ao anterior o
o Teresa Herrera. Bueno, Raquel, ti que salí de zona de Coruña, ¿no? Sí. Oleiros. Oleiros. Teresa Herrera é a concha galega, non? É a concha galega. Así temos que velo, demais. É unha regata, pois eso, como decía Nuria, moi bonita de remar, e o colofón perfecto para acabar a tempada. O sea que hai que ir con moita gana aí. Bueno, ti puideches ver, Nuria, aí un pouquiño a competición masculina. Sí, un pouquiño, sí, a primeira tanda, a última non tanto, pero bueno. Non te sorprendeu, non? Que gañara... No, claro que non. Ares. De feito, sorprenderíame si non gañara Ares. Sí, pero bueno, sempre vai a entrar dúbidas, non? Despois do día anterior e tal. Sí. Víamos aí o que nos falaba un remeiro de Tirán Pereira o sábado pola tarde, que como viñan de gañar, dicía, bueno, a ver, cuidado, que non está... Claro, xente colleu moral, non? Unha vez que... Sí, bueno, aparte tamén é unha final, e pois con mar tamén xoga moito eso, en plan as boias, as viradas, as empopadas que podes coller ou non, pero bueno, a ver, eu tiña bastante claro que ganaría Ares. Extrañaríame que non, que fose o contrario, a verdad. Bueno, pois ata aquí o Teresa Herrera, que repasamos con 3 protagonistas que estiveron ali remando na enseada do Orzán, na Coruña. Bueno, Nuria, vamos a facer cambio aquí en Cabo da Cruz, desexarvos sorte a Cabo da Cruz femenino para o playoff e desanimadas, non? Sí, contaba desde o principio de temporada, igual toca playoff este ano ou... Más ou menos, había dudas, que sí, que no, pero bueno, ahora xa con actitud, con ganas, a dalo todo e demostrar. Cando marchades para lá? O viernes. Moi ben, tamén a xente de Chapela que nos acompañaba aquí, Juan Zunegui tamén van o venres. Pois nada, graciña, sorte. Eu creo que imos agora xa con dar paso á intro da bancada. Facemos cambio aquí por parte de Cabo da Cruz e analizamos un poquinho xa o que foi toda a Liga Galega de Trañeiras Trofeo Xunta de Galicia. Bueno, pois aquí dende este casino mercantil de Pontevedra, pois estamos no exterior, quedou boa noite, iso que dicían que ia cambiar o tempo para mal, pero vamos, está facendo unha noite fantástica para repasar un pouco este poñero colofón o que foi a temporada da Liga Galega de Trañeiras Trofeo Xunta de Galicia. Aquí ahora nos acompaña Mario Brión por parte de Cabo da Cruz. Mario, ti estás de vacacións xa, aquí Raúl ten ganas de coller as vacacións, ti xa estás, non, dende esta fin de semana. Sí, acabamos o domingo, a verdade é que pola parte da embarcación os colábeis de Cabo moi contentos ca tempada que fixemos, e a verdade é que, bueno, a ver, sempre pesa, non ia as dúas últimas regatas, pero, bueno, a verdade é que... Igual se agradece, ou non? Sí, en plan, é pesado ir a elas, en plan, é un pouco triste non ir, pero, bueno, tamén se agradece acabar unha vez. E antes que pedíamos opinión aquí sobre as opcións de playoff, de ascenso, como vemos aquí os opcións tanto a xente de Ares no masculino, como de Chapela Uofco. A ver, Ares, eu penso que, o sea, a ver, un pouco... Que o ten feito, vale. Non o ten feito. A ver, realmente tamén tes unha presión sendo como un dos favoritos e así, que tampouco non é bo para o equipo, non, porque obviamente se tes unha presión de xa se espera. Por exemplo, nos cando subimos a ACT no 2013 ganáramos 3 regatas en toda a tempada, e Meirer ganara todo o resto, e ao final eles non subiron, e nós sí que subimos, e ainda seguimos de 2013. E aí está o caso de Bueu o ano pasado. E Bueu tamén, bueno, Bueu non lle foi tan ben este ano, pero bueno. Sí, pero ano pasado que subiron e ninguén contaba con eles. Ao final son 2 regatas que pode pasar o que sexa, si ao final os picos de forma dos equipos van cambiando durante a tempada, nunca sabes quen vai estar en mellor forma nesa data concreta, e o mellor poche tocar que tocache un fin de semana malo, e aí quedas. Raquel, como ves a xente de Ares? Ares vai non conseguir. E Chapela Uofco tamén. Entón, os cesantes van a ser os que celebren aí a permanencia. O sea, pensas que... Sí, vexo... Realmente ves opcións de que suban as dúas? Ou sería un bombazo? A ver, sería un bombazo, sí, pero... Ares teño claro que o sea, sí. Ten un efeito, non, ten que facelo, pero eu penso que... Bueno, agora para acabar a temporada, vamos a decir que ahora todo o mundo ve claro que Ares vai subir, ¿no? É favorito, tal. Pero aquí, cando empezou a temporada,
aquí se preguntou nesta mesa quen era o favorito para gañar a temporada. E non te creas ti que moitos dixeron Ares, Aquí apuntábase Tirán Pereira, que é certo que estivo aí, Chapela Wofco, Castropol, incluso, e Ares non era tan favorito como ao final acabaste sendo. Non sei que te decirte. A verdad que saiu así. Pero saiu como vos esperabades ou vos sorprendeu Home, nos contábamos con estar aí, pero non con facer este pedazo de temporada, verdad? O sea, nos contábamos con facer como o ano pasado un pouquinho mellor, ao mellor, pero foi unha temporada de soño. Non creo que teña nunca máis así na miña vida. Eso que teño 20 anos. Bueno, home, queda moito. Nunca se sabe. Bueno, facendo un poquinho balance de xeral da temporada, vamos aquí primeiro a ir coa parte a sacarlle punta aquí, que hai que mellorar desta temporada. Que pensades en que faltou progresar? Despois imos coa parte boa, pero primeiro imos coa parte menos boa. No que a Liga, Non sei, home, organización de algunha regata, pero bueno, sempre hai desastres nese aspecto. Non sei, poucos detalles, a verdad. A tele aguantara un pouco máis despois das regatas, que non cortara xusto a acabar, pero eso depende de outras cousas. Pouco máis, a verdad. Bueno, para que se vira aí como celebrabades vos a bandeira. Salí un pouco pola tele. Falas como parte implicada. Ti, Mario, que estiveches aí... Bueno, fichas a temporada de Liga... Estive seguindo. Remaches nalgunha na Galega? Este ano non, pero as dúas últimas tempadas sí que remei. Eu penso que é un aspecto que eu creo que é sin precedentes, porque tamén remei, cando remei, no 2013 na Galega remamos, o último ano antes de subir a CT, e no 2018 tamén tive en doble ficha ca B. Eu penso que nunca se vira que sexa casi norma remar contra reloxos ou que haber problemas con balizaxe e tal. Eu entendo que a que máis lle pesa é a propia xente que organiza a regata ou que baliza, non? Que obviamente queren que salga o mellor posible todo o que queiras, pero que non pode ser que nunha liga que 2, 3 ou 4 regatas sexa contra reloxos ou problemas coas balizas, que non sei moi ben o que hai que facer, o que está pasando que antes non pasaba. Debería de haber unhas formacións para a xente que realmente baliza para ver que tal, se houve un cambio xeracional e a xente que está agora pois non ten a mesma tal que tiña antes xente de antes, pero é que, o sea, pareceme increíble, sobre todo para xente que ao mellor pois non reme todas as regatas e que toque remar esa regata concreta, que non pode remar unha regata normal, tiñe que remar outra contrarreloxo como no inverno, a ver, é un pesado, Pero bueno, eso, aparte de eso, creo que, home, máis ou menos vanse facendo as cousas, pero eso é un punto, creo que habría que revisalo, non? Que se pode facer para melloralo, non? Bueno, vamos anotando aquí cousas que despois imos acabar o programa co presidente, que o temos aquí da Liga, así que estamos facendo primeiro o dos campos de regatas, que vos, por exemplo, en Salgado Perillo vos tocou pois un día destes complicado e ao final non se puido facer, non? Ao final empezas a complicar o día e é difícil sacar a regata, ao final normal. todos queremos facelo o mellor que se poida, non? Pero bueno, pois haberá que mellorar neses aspectos ou buscar solucións, bueno, serais para xente pois máis especializada ou non sei. Pero bueno, esas cousas poden suceder e bueno, nada, hai que ir mellorando regata a regata e tempada a tempada. A solución é complicada, non? No, Mario, cal sería a solución? Claro, porque as balizaxes profesionais contratando unha empresa como se fai na cartas, CT, o sea, eso é, supoño que é inasumível para a Liga Galega, pero ao mellor unha formación para a xente de todos os clubs de unhas pautas de como se baliza correctamente ou como se baliza o máis parecido que se fai na ACT, que na ACT supoño xeralmente faise ben, non? Quitando así problemas puntuais do mellor dun flotador ou algo así, problemas como que hai na Liga Galega, sobre todo nos últimos anos, eu creo que nunca hai. Entón, pois eso, a mellor unhas formacións ou algo, pero bueno, non sei canto se podería asumir a nivel de custos por parte da Liga ou así, pero bueno. Bueno, pois tivemos aí outra vez Liga B, non sei, remaches ti na Liga B en algún momento. Os dous primeiros anos que remei. Estabas en Narón, non? Entendo. En Narón. Remei 2 na B, unha... Seguíchela un pouco este ano con ese ascenso de Cedeira. Sobre todo o final, que estivo interesante o final entre Cedeira e contra Puebla. E Puebla. Sí, na última regata que se decidiu todo, sí, precisamente aquí en Oleiros. Fue unha perilla porque me queda cerca de casa. Hostia, a verdad que fixeron un temporadón. A pena que son poucas regatas na Liga B, pero bueno, aí están.
Iso despois é o problema de ser poucos equipos, pero bueno, despois Sí, son moi pouquiñas regatas, pero bueno... vostedes aí o voso club, o voso equipo de Sí, con o noso equipo, pois este ano, bueno, estamos nun momento no que, bueno, pois estamos sempre nos últimos postos, pero bueno, este ano, o ano pasado estábamos últimos sempre, a unha distancia do penúltimo, este ano polo menos quedamos penúltimos varias veces, e bueno, traballando para ir mellorando e eso. Bueno, e a Liga B, pois eso, son moi pouquiñas regatas, é o que di Raúl, non dá moito tempo non hai moito marxe, non de ver moitas cousas, pero bueno, nós seguimos aí a ver se podemos dar un pouquiño, un salto máis para o ano que ven. Liga B que estivo aí coqueteando con ela un pouco a filial de Cabo, ¿no? Ao final meteu unha reacción nas últimas xornadas. Sí. Bueno, a ver, non sei, eu non estuve con eles, pero bueno, sí que foi un pouco unha tempada un pouco difícil e tal, que bueno, ao final sí que volver a topar así como conxunto, tuveron aí unhas regatas que foi que bueno, eu penso que algunha vez sí que dixeron que de sensacións que iba ben, pero claro, moitas veces remar bonito e ter boas sensacións non equivale a andar moito. Pero sí, ao final salvárono, bueno, a ver para o ano que tal. A ver, tamén foi un equipo que se fixo a última semana antes de empezar a Liga, que, bueno, a ver, tamén ten mérito xuntar así unha xente literalmente unha semana antes de empezar a Liga, pero bueno, a ver, sí, estuvo aí a cousa, a ver que tal. Bueno, Liga Femenina, algo que apuntar negativo, porque creo que positivo foi que o nivel vai subindo. Claro, Chapela, Wofco, saese do mapa, pero despois que estivo super entretido aí o baile de posicións do resto do equipo. No, estuvo moi entretido, de feito estuvemos oscilando postos, salvo Chapela, bueno, nunha regata pinchou Chapela e non gañou, pero no resto estivemos aí pelexando, estuvo entretido. Houve un nivel, como diste, pois bueno, mellor, o sea, eu penso que vai subindo e a ver se hai máis traíñas femeninas para outros anos, a ver se podemos ter máis regatas, máis traíñas no máis. 7 este ano, foron. Leva estancado aí en 7, ¿no? Ano pasado foran 7 tamén, creo. Bueno, esperemos que salga unha máis. A ver. Bueno, Raúl, ti que segues isto moito, bueno, que che parece eu creo que a evolución, ¿no? Que é constante da Liga Femenina. Da Liga Femenina. Sí, eu creo que porque hai moita rapazada. Entón, como a xente crece, sube o nivel tamén. Como pasaba na Liga B noutros anos tamén. Entón, pouco a pouco irá máis. Esperemos. Bueno, pues ano ven Tirán Pereira de volta. Esperemos que nin Chapela, Wofco, nin Cabo estén, ¿no? Cabo esperemos que non. O primeiro conxunto. Número de regatas da Liga Femenina, eso damos por bo ou queríades algunha máis? Non, eu penso que está ben. Porque a B, todo o mundo di que son poucas, ¿no? A ver, sí, pero bueno... Na femenina está satisfeitas, ¿no? Sí, pero bueno, se houvese máis barcos, pois facemos que faga falta, non hai problema. Tamén se remaba. E despois, na Liga A, hai demasiadas regatas? No, ¿no? Ainda falantes co Presi. A mí me gustaría que houbera algunha máis. Algunha máis? Sí, pero bueno, entendo que non sexa o perfecto para todos os clubs. Hai que encontrar un consenso entre todos. Ao final fomos este ano a 14, ¿no? 13 puntuables. 13 puntuables. E peligra o 3 Herrera, polo que me conta. Que te parece, Mario? Cifra de 13... Eu creo que é un número bastante, sí, 13, 14, 15 regatas, eu creo que está ben así. A ver, sempre vai haber puntos da tempada que se che faja longo e así, pero se non despois é que non che dá tempo a que sexa unha tempada real, non? En plan de valorar como o desarrollo dun equipo ou tal, porque realmente ti non andas, un equipo non está posto en 6 regatas, un equipo para que este andando ben correctamente, polo menos unhas cantas se lle fa falta, é para que che remen cambios, porque realmente un equipo non son 13 personas únicamente, sempre tens que ter xente en formación, rotando xente que tal, porque ao final, pues, a tempada non acaba en remar esas 3 personas e xa está. Ao final, pues, para o ano que ven sempre deixa alguén, e se non tuve estes cambios que non remaron, non estás formando os remeiros, entón pues, sempre fai falta un pouco máis, non? Bueno, vos, os 3, polo que vexo, po ano ibe seguir remando, non? Que vos vexo animados. Ahora chega o momento da temporada que se acabaron, ti acabaches, bueno, pues estáis aínda, que toca convencer un pouco os compañeiros, ¿no? Porque supoño que haberá moitos que di, este ano xa o deixo, ¿no? Porque por aquí foron pasando ao longo destes programas que tivemos remeiros que dicían que é un esforzo tremendo, pero bueno, pois volven, ¿no? Sí, a ver,
Nós seguimos máis ou menos co mesmo bloque. Non creo que haxa convencer a moita xente, e os que se van tampouco podes convencelos, xa se queren ir. O sea que seguimos igual. A ver se algún fichaje e eso, pero vamos con todo. Eu quero pensar que no bloque das chicas non vai haber cambios, senón incorporacións ou mellor novas, pois de xente que está formándose. E no dos chicos, pois, ojalá que sigan os máximos, e tamén incorporacións. Fai falta máis xente nova no caso dos chicos. Tamén fai falta xente nova en Cabo, Mario, ou ali tedes xente, A ver, aos poucos vais sacando, bueno, aos poucos como sempre foi, non? Nunca, de cada xeración é moi raro que queden máis de unha ou dúas persoas ou así, pero eu penso que se vai mantendo así, e de cara á tempada que ven eu creo que por oídas é así, que bueno, non estou moi posto no chisme das fichaxes e así, diz que por oídas que se mantén máis ou menos o equipo quitando unha ou dúas persoas, e incorporacións, pois a ver, sempre fai falta así algún que tal, non? Pero bueno, penso que mantendo iso o bloque, que xa se pode mellorar, vale, dun ano para outro. Bueno, agora empeza o mercado de fichaxes, antes o playoff, e nada, agradecervos que estiverades aquí. Bueno, no caso de Mario, que me comentaba antes, ti tamén eres aí youtuber, ¿no? Porque decíamos, Nuria que é estudante de xornalismo, ti de audiovisual, publicidade. Sí, ¿no? Bueno, ahora teño un pouco estancado, sí, non sei, a xente... Pero que faz, contidos de... vinculados co remo? Nada vinculado co remo, en plan... Hai que meterse youtuber de remo, home, que fai falta. Sí, que teño un canal de YouTube, pero, bueno, está un ano e pico así sin subir. A ver, teño aí, en plan, non sei, cando me apetece e tal, pero, bueno, sin máis. Bueno, pois animarte que volvas e que lle dediques ao mundo das trañeiras. Bueno, algo máis que comentar? Algún recado que lle queredes deixar o Presi antes de recibilo? Espera, que teníamos aquí, isto non estábamos falando del, que trouxe aquí Raquel, trouxe o platanito, bueno, explícanos aí un pouquiño. Isto ten unha confección especial. Sí, me dixeron por aí que trouxeron platanito. E nada, simplemente pois para que, bueno, estamos aquí todos sabemos, pero bueno... Isto evolucionou bastante tamén, non? Sí, o sea, supónse que as traíñas empezaron pois con xente que pescaba, non? Que iría que a roupa pois foise mellorando, pasouse a camisetas, shorts, bueno, o que tocou segundo a tempada, ata que se empezaron a facer os chamados platanitos, que penso que, bueno, pois agora melloráronse. Aproveito para decir que quero o platanito que mo pido. É broma. E nada, por que se melloraron? Pois porque cada vez se fixeron con menos costuras para que non nos fagan daño no momento de remar, e que sexa unha prenda pois o máis axustada posible, pois para poder sacar de mans e non engancharnos, e bueno, non sei que máis podemos dicir dos platanitos. Que son cómodos, non? Sí, son boa cousa, foron moi inventos. Sí, moito bien que remar con camiseta. Sí. Sí. Bueno, pois graciñas. Aquí Raúl, Raquel, Mario. A vos polo convite. Sí. Nada, agradecervos a vosa presenza aquí e que por ano nos vamos a ver, e unha vez máis sorte aquí a xente de Ares, e tamén, bueno, a ti xa... Moitas gracias. A ti non, xa lle dimos a Nuria antes a sorte. Bueno, pois despedimos aquí a bancada e ainda nos queda aquí entrevista co Presi para pechar esta temporada. No, espera, que... Pois iso, fixemos o cambio. Aquí recibimos agora o presidente da Asociación Liga Noroeste da Liga Galega de Trañeiras, Trofeo Xunta de Galicia, que é Javier Rodríguez. Vamos a acompañar tamén, xa que están aquí Raúl e Mario, porque tamén que se sumen un pouco aquí á charla. Bueno, Javier, antes de meternos co tema dos campos, que tal a temporada? Porque cada temporada supoño que un tute bo. Sí, efectivamente. Eu creo que ben. Vamos a, dentro das cosas que non salen todavía ben, pois menos mal que o ano pasado. Bueno, xa pensando en facer, pensar e debatir cousas que se poden mellorar, que moitas xa temos identificadas, e creo que non inventaríamos nada.
pero bueno, hai que mellorar todo aquilo que non nos sale todavía ben, non? Bueno, lembramos aquí en Soltando Sacha Digital temos un foro que se pode comentar, quen queira transmitir por aí pois propostas ou comentar temas, pode facelo que o lemos e os comentamos. Bueno, imos a ir xa co tema do... Eu teño dos temas, primeiro, o dos campos, que dicía Mario, está aquí, non pode haber tanta contrarreloxo, hai solución, non hai solución... A ver, sen dúbida é o gran problema que temos. É dicir, si o ano pasado foron máis regatas incluso as que se fixeron contra o reloxo, sí que é verdad que sigue sendo un problema porque ademais é un momento que para todos os clubes o tema do balizaxe é un sin dormir, é dicir, nós sufrímoslo todos e cada un nos nosos clubs, que é o que che preocupa, que ti deixas o campo montado do día anterior, de pola mañán, nun momento dado, pois polo que sea, pois se descoloca, non? Por dicirlo en algúns casos. Sí que é verdad que hai algún campo que o mellor hai que renunciar a que haxa un campo a 4 longos, porque demóstrase ano tras ano que o mellor é imposible, non? Realmente facer algo con garantías. Mira, por exemplo, un dos que nos daba problemas era o de Castropol. Este ano, afortunadamente, saliu todo ben, o campo estaba perfectamente balizaxe, houve unha tensión tremenda antes do comezo da regata, de que todo estuvera perfecto, o campo mediuse, que este ano sí que o que fixemos foi que todos os campos se mediran con equipos de medición debidamente contrastados e de calidade, non? E feito por un técnico que así o podía facer. Eso de alguna forma tamén crea unha serie de tensión aos clubs que, bueno, pues que se o queren facer ben, pois hai que facelo un pouco mellor. Tamén é verdad que hai clubs que o mellor non teñen as capacidades, por decirlo de alguna forma, os medios, ou que son moi poucos, que tamén é verdade. Medios humanos, exactamente, sí. Podemos empezar na primeira regata en Narón, que a mí me consta que son poucos, traballan moi a tope, tuveron moi mala suerte na súa regata ao principio. Non foi se lles moveu unha baliza que non foron capaces a solucionar, pero quizás hai que axudar a algúns clubs, hai que axudalos a un pouco o que decía Mario antes, xa non só enseñar, sino axudalos, e axudalos que tamén con medios, non? Bueno, a mellor un campo como o de Mugardos, pois se cadra hai que renunciar a que sea un campo ten que ser un contrarreloj, non o sei. Sí que é verdad que levamos un par de anos barallando a posibilidade de contratar algunha empresa que o faga. Sí que contactamos con un par delas, hai algunha que si se nos sale absolutamente de orzamento, que a outra tamén, pero bueno, esta segunda que digo eu, se cadra podríamos si nos aumentan as axudas, podríamos chegar a non é garantía de nada, pero sí que polo menos fainos sempre a mesma. Tampouco os campos son todos iguales, non é o mesmo balizar no Teres Herrera que balizar unha ría tranquila, non? Pero está claro que ese é o tema máis delicado que temos, sen dúbida. E estás de acordo aí Sí, co que di? Sí, declaracións turno de réplica aquí. Declaracións sensatas. Sí. E despois polo resto, bueno, unha pena que non este aquí xusto ni Nuria nin Raquel, pero o tema que levamos aquí todo o verán neste programa, o da Liga Femenina, a Liga Galega sigue firme nos 4 longos, non? Iso ou se vai analizar. Xa vistes nos Soltando Sacha que tuvemos, sempre sale, bueno, xa o sacastes, non? Sí. Porque efectivamente é algo que sempre sale. Nós estamos en que sean os 4 longos, é dicir, non todo é debatible, todo podemos chegar a acordos na propia liga, que ao final quen decide todas estas cousas somos os clubs, non? Os clubs pertenecientes á liga. A visión é que son os mismos longos que para a masculina, da mesma forma que
nos bateles son os mismos, no móvil, por exemplo, son os mismos. Hai motivacións para poder chegar a facer outro dos longos? Pois basicamente a motivación que se pode ver de cara ás outras ligas, non? É dicir, cando ti vas competir con outros que están preparándose con 2 longos. Pero, a ver, o obxectivo da Liga Galega realmente ten que ser o que facemos na Liga Galega. Se cadra, ademais, algunha remeira, xa o expresou aquí en algún programa. Bueno, hai disparidade de opinións, pero sí, pero raro o día que estaban todos de acordo na mesa. Eu creo que hai, sí, en xeral, casi as mulleres están máis en xeral, polos 4 longos. Eu creo que a motivación de que outros fagan 2, pois realmente creo que todos coñecemos que nun principio pois foi por axustar máis os tempos no tema de televisión e todo isto. Bueno, pois ese é o motivo. Non creo que sea o motivo mellor para tomar unha decisión dese tipo, pero bueno, todo é debatible. Si un día os clubs din outra cousa, pois farás outra cousa. Se hai maioría, pois... Sí que é verdad que federativamente están establecidos que sean 4 longos, o mismo que os homes, e nos vamos por aí como podíamos ir polos 2. É dicir, sí que é verdad que a gran maioría dos clubs pois temos esa posición. Como vedes vos aí o tema? A ver, sí que ten que está remando ali en Euskadi, que diferente. Claro, sí que ten sentido que sexan 4 longos igual que os homes, pero claro, se realmente despois a liga superior está facendo 2, non ten sentido que elas estén facendo 4, é así. O que claro, tamén xeran outros debates, como decía el, que se empezaron a facer, pois eso, por temas de televisión, que as mulleres porque tardaban moito e tal, non sei que, non sei canto, obviamente, pois eso, moitas veces non é percibido o mesmo espectáculo o deporte feminino como o masculino, é así. Non vou entrar máis en debates de por que pasan estas cousas, pero bueno, todos sabemos por qué, sino que saber, pois é o problema todo ti. Pero, sí, a ver, hai unha discordancia que tal, e tamén despois tamén xurden os debates de si as mulleres tendo unha media de peso de 60 e poucos kilos debían de ter unha embarcación igual de pesada que a dos homes, que tamén é un tal, e despois tamén vendo os barcos cos que remamos todos, home, ti ves que as mulleres levan este taco para estar á altura, para chegar á agua, eso tampouco non ten xeito, non, o sea, obviamente as mulleres teñen unhas medidas distintas, tamén debían ter como uns materiais distintos para competir as regatas, non? Pero bueno, non sei hasta que punto eses debates se tornarán unha realidade ou cando se tornarán, pero bueno, antes ou despois teñen que selo, non? Sobre todo para mellorar as condicións deste deporte para as mulleres, ou así. Que por exemplo, en canteiras como a Cabo xa están igualadas tanto as rapazas como os rapaces remando, senón máis rapazas que rapaces algúns anos incluso. Entón, pois... Pois mira, que ben, o sea que falamos de medidas aquí das traiñeiras, de ti, Raúl. Eu só creo que debería ser o mismo que na Eusko. O sea se queren facer 2, se queren facer 4 xa, bueno, pero que sexa o mismo que na categoría superior. Pero ahora digo eu, si chega Chapela ao playoff e lle gañas as que compiten na Eusko, remando 4 e ela remando 2, eso... A teoría esta vai un pouco o chan, ¿no? De que... Porque elas non tienen adaptación, Chapela. Eu me vou mollar, é dicir, eu creo que sí que lles va a ganar, non digo as dúas, pero mellor seguramente... A ver, sí que a verdade é que a preparación non é a mesma, eso é impepinable, é dicir, non é o mesmo prepararte para 4 longos que para 2. O caso de Chapela, eu creo que o fixo moi ben, na Liga Galega seguramente o que lle faltou foi ter alguén que lle achuchara máis, que podera ter certa competitividade que faría que ao mellor esa diferencia que vemos na Concha con Astillero pois ao mellor estuvera aí xa peleando moi directamente, non? E bueno, efectivamente as cousas son así, é dicir, se ti preparas para 2 longos non é o mesmo que preparar para 4, o mesmo que se has de 2 despois teñen que facer 4, non? Bueno, pois xa dentro de aspectos positivos, eu vou me quedar con un este ano, que non ten nada que ver coa competición, pero que funcionou moi ben, non sei se estáis enterados, Raúl sí, non sei se Mario, que este ano hubo unha porra
E que a xente se subou e houve unha gran participación, non? Son esas ideas que, bueno, que se van sacando, Sí, queremos facer algo distinto, non? Que motivara de alguna forma que a xente que acudira aos campos de regatas pois se quedara ali pois a disfrutar dunha comida no sitio ao que iba. Son ideas que van xurdindo con maior ou menor participación. Eu creo que este ano foi o primeiro ano, tuvo unha participación realmente interesante, non? Sí, porque me comentaban cada semana era máis 200 persoas que tamén, ollo que era unha pasta, que eran 100 euros para comer, que non está nada mal. Sí, que se come un solo, pois ponse... Se come un solo dase un homenaxe que ni unha boda. Son iniciativas que teremos que ir na medida do que se pode facer co incremento, este ano pois de un patrocinador que se nos veo a sumar, pois gracias a eso pois podemos facer estas cousas da mesma forma que isto que é un tanto pois de festivo, non? Pois tamén pois vertido unha persona que comentaba antes, non? Que podera revisar os campos de regatas con certa garantía de que se revisa pois que este ben, non? Hoxe temos en cada un dos regatas perfectamente medidos, donde había algún tipo de diferencias. Entonces, pues todas esas cosas veñen gracias a estas incorporacións que esperemos que no futuro a corto pois é difícil, pero temos que traballar en ese sentido. Bueno, algunha petición aí, Raúl, Mario, que querades facer aí para a Liga, algunha idea? Eu teño unha, eu vou aportar unha. Eu teño unha que é o sistema de puntuación. Pareceme que debería de gañar o primeiro máis puntos que o resto. Sumar máis de 12, non? Máis de 12. O sea, que lle darías? 14? Ou 20. 20 e outro 11? Non, pero o 20, 17, porque senón regata somos moi poucos puntos. Eu creo. Nunca pensaron nisso. Nunca reflexionaste sobre iso. Eu este ano diño claro, eles como gañaban todas as semanas, non lles daba cundido, decía, pero aquí gañamos e ainda temos aquí a chapela e a tirancer. Se non regata a cagas con calquer movida, con calquer cousa que che poda pasar... Dillos de bueu. Claro, hai 2 anos. Como bueu fai 2 anos, que nas dúas últimas regatas perderon a Liga. Eso creo que... Nunha, perderon a Liga. Sí. Eso creo que... Sistema de puntuación. Sí, a ver, o sistema de eu creo que eso xa tuvemos algún ano. Claro, eu que levo demasiado tempo en isto. Creo que ao principio tiñamos esa diferencia. Tuvemos outra que era que podías descartar a peor puntuación. Ao final, pues, nos sumamos ao que había en ese caso, non? Que era... Sí que é verdad que compensas un pouco a posibilidade de que che ocurra algo, non? Pero, desde o punto de vista de competitividade de Liga, pues de alguna forma tamén eso xoga a favor de que non se resolvan as cousas demasiado pronto, non? Está ben, pues a miña idea é que, porque como expresaron varios que pasaron por aquí, é que os remeiros se queixan de que non teñen demasiada voz na Liga. Pois eu creo que debería crearse, non, a figura dun voceiro, non, dos remeiros, porque varios que pasaron por aquí dicían, non, con nós non contan para nada con nós. Eu teño que discrepar. Non teño que discrepar, discrepo. Sí que é verdad que é moi interesante a voz. Nós fixemos un par de 2-3 vídeos con, intentamos que fora con representantes de remeiros. Na primeira se cadra sí que houve máis participación. Nas dúas seguintes foi a menos. Creamos un chat, non un chat, sino un enlace, non, para que ti podías enviar propostas, non, á Liga, porque sí que é verdad que está ben cando, as cousas non salen mal, todos sabemos que non salen mal, está ben, pues que recibas as críticas, pero sí que é importante, máis importante todavía, as aportacións. Nós creemos que desde ese punto de vista, e ademais insistimos en que se fagan aportacións. Algúnas delas seguramente xa se intentaron ou non se poden, pero está ben explicalo, non? Antes, de alguna forma, antes de empezar o programa, tuvemos aí unha pequena charla e nos preguntaban pois por que determinadas cousas ou máis regatas non se facían,
bueno, sempre é unha explicación, non? Entón, sí que é importante. Por exemplo, o programa afortunadamente, estiveron os remeiros, basicamente os remeiros, que creo que é quen debe de estar, é dicir, sí, está. É que se le expresaron, como non debe de ser de outra forma, libremente, e todas as ideas son valorables. Nós estamos moi abertos, sempre o estuvemos, non? Sí que é verdad que a veces poden non entenderse porque non estás en directo. Si os clubs, a veces os clubs temos esa, nos falta esa capacidade de comunicación cos propios remeiros dos nosos clubs. Entonces, porque tamén é verdad que os directivos temos demasiado traballo nos clubs, pero sí, é dicir, a voz dos remeiros ten que contar, sin dúbida, e sobre todo todo aquilo que poidamos facer e implementar. Bueno, para iso está este programa, que no pasado non houve, este ano volveu, eu creo que é bo para que os remeiros veñan aquí e expresen as súas ideas. Bueno, pois agradecervos, que aquí xa nos van a pechar a porta no mercantil de Pontevedra, agradecer ao mercantil, e bueno, agradecer aquí a todos que estivestes hoxe, a Nuria, a Raquel, a Raúl, a Mario, e como non o presidente, a Javier. Raquel, mentre vamos despedindo, pode pasar por aquí e poñer aí o detalle que trouxe o Perillo para sumar aquí a este panel que xo temos deitado no chan. Bueno, pois moitas grazas aos tres e moitas gracias a toda a xente que estivo seguindo o programa, que a verdade que sigue entra bastante xente a velo en YouTube, iso é bo. E nada, sortes equipos galegos. Agradecer a Mecos, obviamente, que se nos trouxe aquí a Trañeira, pois sortes equipos galegos que van ao playoff, e o resto dos remeiros, pois a disfrutar das vacacións. Perdona, enhoraboa a todos os que fixestes este magnífico programa que, é un voceiro para nós, pero a verdad que felicitar tamén a todos os invitados que, como decía antes Alberto, a verdad que en xeral, fixeron un programa realmente atractivo. A verdad que sí. Agradecerles o esforzo de vir ata aquí, que este ano foi presencial. Bueno, pois graciñas a todas e a todos, e ata a vindeira temporada, e a seguir disfrutando do remo, sobre todo da Liga Galega de Trañeiras, Trofeo Xunta de Galicia. Ata a próxima. Right here, your problem, you're going to have to deal with it. Lay it on the line, high risk, that's the meal ticket.